É o principio do segundo capítulo. Esa sí, esa é unha novela longa, non é como esta tan breve. E o que digo son: os cadros que vexo agora nos meus soños son os mesmos que víamos, que imaginábamos naquelas fantasmagóricas visitas colectivas ao Hermitage. Un dos cadros que eu coñecía ben por telos contemplado longamente nas incursións anteriores que adoitaba facer pola miña conta, amantiño que fun sempre das artes plásticas. Eran tardes enteiras, horas e horas, as que tiña eu pasado visitando con placenteiro lecer as salas dun museo onde as celadoras, de seu tan rigurosas, amosábanse comigo moi doutra maneira. Resultábame agradable e discreta a discreta presencia das vixiantes da sala, unhas mulleres metidas en anos e en carnes que, silandeiras, aprobaban con tácita simpatía as habituais visitas do cativo español, daquel singular Malinky Spáñez tan aficionado á pintura. Todas coñecían ben o meu nome rusificado, Colia, e con unha delas que semellaba termando sobre as demais, Anastasia Ivanovna, cheguei a ter unha amizade máis que regular polo feito de que, en certas ocasións, adoitaba acompañala no remate da xornada, pois que coñamos ambos o mismo tranvía. A soidade era para mí moi considerable, aunque sin saber cantos anos tiña. Ela era para mí unha muller maior, moi maior, unha vella, e extrañábame moito que unha muller da súa moita idade estivese de cote disposta a aprender, a adquisición de novos coñecementos dos que adoito me pedía axuda con inesgotable curiosidade. De min aprendía palabras e expresións propias do idioma español, das que ela iba apropiándose con xuvenil entusiasmo. Había algunhas palabras que se resistían especialmente no aquel da pronunciación, e unha delas era corazón. Nunha ocasión, indo os dous no tranvía platicando en voz baixa, referiuse a ela esa palabra e dixenlle eu de contado en ruso, a 6:30. Polo seu xesto de extrañeza tiven que explicar que o que ela dixera non era corazón, senón que horas son. Os dous rompimos a rir, eu a gargalladas, entre os sorrisos de simpatía dos demais viaxeiros, que vían compracidos como se divertía entre sí aquela extraña parella de avoa e neto. Esta amable celadora de museo comenzara a interesarse por España a raíz da sublevación de Jaca, co fusilamento dos dous capitáns. Celebrou apaixonadamente a proclamación da nosa República coa marcha do rei Felón, e o seu interese foi un aumento mentre seguía ao longo dos anos o azaroso devir do Estado republicano. E cando a sublevación dos generais fascistas degenerou nunha cruenta guerra, sufriu con paixón día e día a traxedia do noso povo. Anastasia Ivanovna sabía moito de España. De pintura e de música sabía moito máis que a min. De historia e xeografía por aí andábamos os dous. E do tema das letras, naturalmente, sabía ela moitísimo menos. A guerra española xa tiña acabado tempo atrás e polo que ela me comentaba dos aconteceres da mesma, mencionando con seguridade feitos e lugares, cheguei a sospeitar con non pouco fundamento que na nosa guerra civil tiña participado algún familiar de seu, tal vez un fillo. Mais ela nunca mo dixo, nin eu lle preguntei por elemental prudencia. Anque pola miña pouca idade non entendía certas cousas, eu percibía claramente que non era de bo gusto tocar o tema dos combatentes soviéticos na guerra de España, os que ali chamaban españois. En principio, os hispansi foron tratados como heróis, pero axiña caeu sobre eles un manto de silencio e desapareceron da vida pública, como caídos en desgracia. Incluso se deu o caso de que nas semblanzas biográficas do gran Malinowski, mariscal da URSS e 2 veces heroe da Unión Soviética, se deixaba sen mencionar a súa notable participación na Guerra de España. Téñense dado diversos rumores alrededor do motivo daquel amplo e fondo silenciamento, que se houve desviación nas liñas marcadas polo partido, que se houve unha confraternización ca xente do POUM, que se tiñan contaminado cos sácratas españois, pero de certo nada se soubo. Eu máis ben coido que, sinxelamente, o feito de teren perdido esa guerra supoñía nos hispansi unha mancha que era preciso agachar, segundo o sentir oficial. Por outra banda, o de España foi un enfrentamento anormal, atípico e do máis extraño para o criterio dos militares soviéticos que tomaron parte nel, os que, polo visto, se daban a todos os demos por causa dos disparates e barrabasadas cos que adeitaban bater a cotío. Aló polo ano, digamos que 50, cadroume unha vez de estar falando cun antigo oficial de artillería, veterano de varias guerras. Estivera tamén na de España e aínda non sabía, díxome, se rir ou chorar
polas cousas que le vira ali, aquí. En principio manifestou con absoluto convencimento que os españois eran tolos, que estaban todos tolos, chalados perdidos, tantos dun lado como os do outro, e que a pique se estivera el tamén de tolear con eles. Contábame que, por exemplo, en plena preparación artilleira, durante un intenso canoneo para machacar as posicións inimigas, interrumpía a operación a hora de xantar para ir comer, e se cadra ata dormir a sesta. Cando tal acontecía, o soviético, desesperado, botaba as mans a cabeza turrando dos pelos. Diz que a primeira vez botara a man do revólver para deter o que ele entendía como deserción, pero que foi tranquilizado polo oficial español ao decirlle e xurarlle que aquelo era normal, xa que tamén os do outro lado paraban o canoneo. E polo visto era certo, os fascistas igualmente deixaran de disparar, dispoñéndose a xantar, e quizáis a botar unha cesta. Todos, repetíamos home, aquela era unha guerra de tolos. Guerra de tolos. Unha guerra de tolos tal vez teña sido a miña vida, ou cando menos foi así ata hai uns poucos anos. Cando boto unha mirada atrás non podo menos que preguntarme como é posible que me tivese metido, que teña eu feito, que me tivese esforzado, en fin, en levar adiante un teimudo proxecto social que polo de agora é utópico, poñendo arreo durante anos e anos toda a miña carne no asador. Todo estaba encamiñado a unha mellor da humanidade, pois que o proxecto era certamente generoso. Era e máis é. Eu penso aínda que o segue sendo a pesar dos pesares, pero a vista do visto, cando se contempla o desmembramento da URSS e maila tremenda descomposición interna e sobre todo as consecuencias desa descomposición co seu terrible recuar en todos os aspectos, foise todo o carallo, Nicolás, fóisenos todo o carallo.